Bueno, como xa comentei en vídeos anteriores, imos comezar a detallar un pouquiño os elementos da placa base, vale? Comezaremos polo chipset, vale? Un chipset, a traducción literal de chipset, significa un conxunto de chips, vale? Falando, o sea, asociando este concepto ao que nos compete, que son as placas bases, estaremos falando dun conxunto de circuitos integrados, vale, que se encarga de realizar funcións que o microprocesador delega neles, vale? Do que se trataría sería de, bueno, para mellorar as eficiencias, pois facer esta delegación e certas funcións que non se teña que encargar o procesador. Por regla xeral, bueno, non sei se decir por regla xeral, pero bueno, era común que esta funcionalidade se delegase en dous chipsets, ou dous conxuntos de chips, vale? Un se chamaba North Bridge, ou Ponte Norte, e outro sería o South Bridge, ou Ponte Sur, vale? O North Bridge utilizábase, era como un enlace entre o microprocesador e a memoria, vale? Controlaba funcións de acceso, pois eso, entre o micro, a RAM, o porto gráfico, o antigo AEGP, vale? E tamén comunicacións había casos que tamén levaba comunicacións coa Ponte Sur. Ponte Sur se encargaba de controlar dispositivos asociados como controladores de discos, vale? Xa falamos de, bueno, controladores tipo IDE, SATA, RAID, dos portos USB, dos firewall, das tarxetas de expansión, PCI Express, portos infravermellos, LAN, etc. Vale? Así que se pode decir que era o encargado de comunicar o resto de elementos que non comunicaba a Ponte Norte co microprocesador, vale? Isto co paso do tempo foi modificándose, así como podedes ver en placas antiguas, Ponte Norte, Ponte Sur, como xa vimos nun vídeo anterior, por exemplo, fixadevos aquí teríamos o chipset norte, vale, Ponte Norte, o Ponte Sur, o chipset sur, neste caso a placa antiga, tiña eses dous chipsets. Se ides a placas máis modernas, pois, por exemplo, esta placa é de poderla comprar hoxe en día, fixadevos que, en principio, só traería un chipset, vale, que vería aquí aloxado. Se ides ao manual, vale, pois vedes que coincide, vale, o deseño coa súa implementación coincide, nos está indicando o chipset, incluso o chipset, podelo buscar as propiedades que ten o chipset que está a utilizar, pero neste caso só leva un. Xa vos digo, co paso do tempo houve funcionalidade que o microprocesador tendeu a recuperar, vale? Xa non era necesario delegar tanto, e houve funcionalidade, produce como unha especie de mistura entre os dous chipsets, non era necesario xa implementar esas dúas pontes ou dous chipsets, e con un, ou ás veces podes atopar que pois pode ser que incluso nin o atopedes, vale? Lembrade, sempre o manual. Como os pon aí, incluso hai tendencias en que o procesador incorpore bueno, xestión de gráficos, etc. Vale? Estamos falando continuamente de comunicación, ¿no? Comunicación entre o chip se comunica a memoria ou o porto o slot de gráfico co microprocesador e viceversa. Bueno, vamos a falar, ainda que sexa un pouco por encima, destas canles de comunicación, vale? Unha delas, a máis importante, quizáis, polo menos a nivel histórico, é o Frontside Bus. O Frontside Bus era un bus que, bueno, xa comentei o que era un bus. Un bus é como un camiño, non? Un sistema de comunicación que interconecta dous elementos. Neste caso, o Frontside Bus interconectaba o microprocesador, vale, coa Ponte Norte ou co chipset norte, vale? De feito, viña incluído nos manuais. Bueno, este Frontside Bus tiña unha velocidade de
transferencia, xa falamos das unidades e das unidades de transferencia. Bueno, pois o manual daba esa velocidade que realmente era a velocidade de transporte de datos entre o micro e ese chipset, vale? Como se calculaba? Pois se calculaba en megabytes por segundo, e para calcularlo había que multiplicar os datos do frontside bus en megahercios, vale? E polo ancho do bus, que por regra xeral un bus de 64 bits, é dicir, 8 bytes, vale? Como xa comentamos, esa tasa de transferencia podería ir en outras unidades, que en vez de megahercios serían megatransfers por segundo, vale? Todo isto xa o comentamos en vídeos anteriores. Despois, que pasou? O frontside bus tiña detractores, vale? Sobre todo, se mirades algo de documentación, Nvidia, AMD e tal, estaban, decían que realmente era un cuello de botella, o frontside bus, que ralentizaba as comunicacións e tal. Entón, pouco a pouco foise desenvolvendo alternativas, e unha delas, pois, é o Hypertransport, que chegou aquí, podes consultar as diferentes versións. Unha das máis importantes é a versión 3, vale, que supostamente melloraba pois este tipo de comunicación entre microprocesador e diferentes componentes, vale? Aparecen vos nesta páxina máis exemplos como QuickPath, etc. Pero bueno, xa vos digo, en principio non nos interesa demasiado, non é o obxectivo deste módulo profundizar demasiado neso. Sí que é interesante que vos soe e que sepades un pouco as características básicas do que é o frontside bus, quizáis de Hypertransport tamén, pero nada máis. Podedes, se queredes, botarlle un vistazo a modo de curiosidade, as implementacións dos chipsets, vale? Tedes chipsets máis modernos, e isto sería todo o que deberíamos saber sobre os chipsets.